Accidente mortal no Porriño. Dous irmáns de 68 e 62 anos perderon a vida nun choque frontal. O seu vehículo invadiu o carril contrario por causas que se están investigando. Ademais do home e da muller falecidos, veciños de Salvaterra, tamén quedaron feridos graves os 4 ocupantes do outro vehículo. O primeiro vehículo espacial que vai poñer España en órbita ten selo galego. Está desenvolvido íntegramente en Nigrán. Serve para transportar e operar satélites e a empresa ten como próximo obxectivo chegar á Lúa. Alfonso Rueda destaca o talento e a innovación de Galicia en proxectos como este que contan co apoio da Xunta. A 48 horas da gran final do Mundial, Galicia entrégase á selección. As cidades e vilas encheranse de pantallas xigantes onde compartir o partido con centos de xareiros dun e do outro lado. A comunidade arxentina no país tamén agarda con fervor a loita polo título mundial. O musical Mamma Mía pecha a súa xira na Coruña. A nivel mundial, a obra acumula máis de 70 millóns de espectadores durante 25 anos. Neste telexornal serán Vivimos desde dentro a estrea da montaxe que chega a Galicia. Comezamos, boas noites. A UCO detecta que Santos Cerdán obtivo os seus maiores beneficios na etapa de Ábalos como ministro e na que o substituíu como secretario xeral do PSOE. Nun detallado informe financeiro, a Central Operativa da Garda Civil observa ingresos non declarados de orixe descoñecida. Os ingresos de Santos Cerdán disparáronse na etapa ministerial de José Luís Ábalos. Así o destaca a Unidade Operativa da Garda Civil nun informe financeiro patrimonial do exdirixente socialista trasladado ao xuíz da Audiencia Nacional que investiga o caso Coldo. A UCO salienta que Cerdán e a súa familia gozaron de 323.000 euros procedentes de Servinávar, a construtora en que os investigadores o sitúan como socio do empresario Anchón Alonso. Din que tanto el como a súa esposa e a irmá se servían dos fondos da empresa para alugar casas, mercar propiedades ou pagar a nómina da muller. Os axentes debullan a evolución anual dos beneficios do exdirixente socialista e a súa familia e conclúen que alcanzaron os seus máximos entre 2019 e 2023, cando Ábalos estaba á fronte do Ministerio de Transportes e Acciona resultou adxudicataria de obras investigadas. Tamén se dispararon no que a UCO chama etapa posministerial, cando Cerdán sustituíu a Ábalos como secretario de Organización do PSOE. Neses períodos, Cerdán reduciu significativamente os pagos en efectivo e con tarxeta, o que a UCO interpreta como un sinal de que podía ter unha fonte de financiamento alternativa. Previamente, entre 2014 e 2017, atoparon nas súas contas 18.200 euros non declarados e cuxo orixe os investigadores non puideron determinar. Hoxe declarou como investigada polo caso Leire a directora da Garda Civil, Mercedes González, e precisamente díxolle o xuíz Pedraz que se sente unha vítima da trama da fontaneira do PSOE e Santos Cerdán. Compareceu acusada dos delitos de obstrucción da xustiza e prevaricación. Recoñece 2 reunións con Leire Díez e non lembra unha terceira que di a UCO que mantiveron. Asegurou que Díez nunca lle pediu interferir en investigacións que afectaban o PSOE ou o goberno. E a man dereita de Mercedes González, o número 2 da Garda Civil, Manuel Llamas, compareceu no Senado. Acusa os seus subordinados da UCO de exceso de protagonismo. El investigador es el titular del órgano jurisdiccional, su señoría, no nosotros. Aquí a veces hay un exceso de protagonismo, una cierta vanidad en cuanto a quién lidera esa investigación y a veces asumimos papeles, roles que no nos corresponden. Todo isto ocorre baixo a lupa de Europa que hoxe deu un toque de atención a España. Bruxelas insta o goberno de Pedro Sánchez a loitar con máis firmeza contra a corrupción e cuestiona as críticas públicas aos xuíces. María Calvo. Si, a Comisión Europea considera que as declaracións de responsables políticos contra resolucións xudiciais e contra xuíces está a debilitar a confianza da cidadanía na xustiza. Lembra que criticar unha sentenza forma parte do debate democrático, pero advirte de que os poderes executivo e legislativo deben evitar mensaxes que poñan en dúbida a independencia xudicial. Bruxelas tamén conclúe que España aínda non fai o suficiente contra a corrupción. Reclama axilizar os grandes procesos, reforzar os órganos de control e crear mecanismos con capacidade real para investigar e sancionar.
A perda de poboación no rural e a necesidade de mellorar a prestación de servizos públicos son as principais razóns que levan os concellos a propoñer unha fusión. Non son habituais, pero en Galicia tivemos varios exemplos. No 2013 fusionáronse dous concellos da provincia da Coruña. Oza dos Ríos e Cesuras pasaron a ser un único concello que agora se chama Oza Cesuras. 3 anos despois, no 2016, foron dous concellos de Pontevedra os que se fusionaron. Cerdedo e Cotobade. Agora son dous da provincia de Ourense os que comezan a falar dunha fusión. Carballeda de Avia e Ribadavia. Mellorar os servizos, acceder a máis financiamento e gañar capacidade de xestión son os obxectivos da posible fusión que estudan Ribadavia e Carballeda de Avia, dous concellos que suman máis de 6.200 habitantes. Que os veciños manteñan, digamos, os mesmos servicios, pero aumenten, non? E lle den calidade de vida, que peso estamos, non? Non temos transporte. Antes aquí no concello, pois había comercios de roupa, de calzado. Hoxe non hai nada de nada. E teñen que ir a Ribadavia. As conversas atópanse aínda nunha fase inicial. Se o proceso segue adiante, os dous municipios pasarían a constituir un único concello con un só alcalde, unha única corporación municipal e un orzamento común, aínda que as parroquias manterían a súa identidade. Será para mellorar, eu espero que sí. Ganar en servicios e que a cousa vai a mellor. Esas son cousas de estudialas antes de... Que opinen todo, marca, porque están ellos tamén. Máis veciños, máis cousas se poden pedir e máis cousas se poden fazer. A fusión municipal é unha maneira de, ademais de aumentar poboación, pois aumentar tamén os recursos que chegan ao concello, aumentar a capacidade inversora do concello e ten tamén a capacidade de permitirnos desenvolver proxectos estratégicos que de outro xeito probablemente non sería posible desenvolver por separado. A posible fusión aínda deberá superar un longo proceso administrativo e contar coa aprobación dos dous plenos municipais e da Xunta. De materializarse, sería a terceira unión de concellos que culmina en Galicia desde a restauración da democracia. O conselleiro de Cultura segue presentando a proposta do Goberno galego para reformar o Plan de Normalización Lingüística. Hoxe estivo ca presidenta do Consello da Cultura Galega. Dolores Vilavedra manifestou a súa satisfacción por un documento que inclúe moitas das achegas do propio Consello. Constatamos que moitas das nosas medidas, as que propuñamos aí, están recollidas neste documento. A propia comunicación da Xunta de Galicia así o dixo. Rematan os traballos de desentullo en Viana do Bolo. Un mes despois das riadas, os labores de limpeza finalizan por fin na zona cero. Demetrio Morenza. Este é o escenario, un mes despois de que se produciran esas riadas. Esta aldea de Bouza quedou literalmente arrasada por esa cantidade de agua que baixou pola montaña, que traixo esas pedras de grandes tamaños que se levou literalmente algunhas edificacións. Un muiño reconstruído polos veciños desapareceu literalmente e moitas desas vivendas que agora mesmo algúns veciños intentan aínda hoxe limpiar e balairar dos restos desas riadas, intentan recuperar esa normalidade. Durante todos estes días retiráronse toneladas e toneladas de entullos, pero aínda queda moito por facer. Os veciños piden que den xa respostas e solucións para intentar recuperar de algún xeito a normalidade que se perdeu hai xusto hoxe un mes. Falamos agora da Caniza. Alí hai restriccións obrigadas no consumo de auga porque desapareceron os 3 millóns de litros de auga do depósito municipal, que polo de agora ninguén puido explicar. Hai un mes, o 12 de xuño, o depósito estaba cheo e 3 días despois non quedaba nada. Revisada a rede, non se encontraron fugas nin avarías, polo que o Concello denunciou na Garda Civil. Ca escaseza de chuvias e esta sorpresa, a veciñanza ten prohibido encher piscinas, regar, lavar o coche ou usar auga nas fontes ornamentais. Medio Rural deu orde de paralizar todos os traballos de Roza en materia de prevención de incendios 2 semanas antes do incendio de Oimbra que calcinou 23.000 hectáreas o verán pasado e que foi provocado polos traballos dun tractor. Desde a Xunta indican que Seaga non tiña constancia de que ese día se estivese realizando esa roza. O día 29 de xullo, dende a Dirección Xeral de Defensa do Monte, se deu orden a Seaga de paralizar todos os desbroces que se estaban e rozas que se estaban a facer no eido da prevención dende a Consellería. E Seaga, a súa vez, que é a empresa pública dependente da Consellería, pois vía correo electrónico enviou esa notificación ás empresas que prestaban servicios. Os incendios forestais que non dan tregua, o de Zaragoza con 12.000 hectáreas queimadas xa é o peor do que vai de verán.
Os esforzos centráronse as últimas horas en protexer a zona urbana de Luesia das Lapas. As 12.600 hectáreas calcinadas desde o mércores pertencen á bisbarra aragonesa das Cinco Villas, en Zaragoza, todo bosque e serra. O lume segue descontrolado malia os esforzos dos dispositivos de emerxencias despregados ao longo dos máis de 60 kilómetros de perímetro. A situación operativa segue sendo de nivel 2. El cambio de viento lo que está haciendo en este momento es ampliar todavía más el perímetro. As Lapas obrigaron a evacuar 5 concellos con vivendas afectadas nalgún, ameazan seriamente outras 2 poboacións e avanzan sen control cara a Navarra. En total hai máis de 1.000 evacuados. Llevamos 2 noches aquí, hoy he dormido un poquito más. Una gran incertidumbre porque no sabes cómo está tu hogar. En Guadalaxara, a UME apoia os operativos de extinción no incendio de La Mierla, tamén descontrolado debido ao vento. Leva queimadas máis de 2.000 hectáreas e hai 11 poboacións desaloxadas, cos veciños que terán que pasar unha noite máis en polideportivos. Estos municipios, nosotros estamos ya que en estos momentos están vacíos de gente, estamos realizando su defensa. Ás 5 da tarde, 25 horas despois do inicio e detido o presunto autor, o incendio de Loyozuela en Madrid deuse por estabilizado. A evolución é favorable xa que malia forte vento non medrou de perímetro. Falamos de outro pirómano, pero a este vémolo en acción. Foi en Valencia, grabou nunha cámara de seguridade. Nas imaxes vemos como o home camiña cara a parte de atrás dunha nave e prende lume nunha zona arborada. Logo afástase lentamente como se non pasara nada. O home foi detido. E co terremoto de Venezuela, aínda na memoria, esta tarde vivíronse momentos de pánico en México. Rexistrouse un sismo de magnitude 7.4 fronte á costa de Chiapas, preto da fronteira con Guatemala, país no que tamén se sentiu o tremor. As autoridades informan que non se rexistraron danos de gravidade, pero manteñen activa unha alerta de tsunami por precaución. México é un dos países con maior actividade sísmica pola interacción de varias placas tectónicas. 2 irmáns faleceron hoxe nun accidente de tráfico no Porriño e outras 4 persoas resultaron feridas de gravidade como consecuencia do impacto frontal entre os 2 coches. As imaxes do estado dos 2 coches dan idea da violencia do impacto. Os 2 irmáns falecidos no sinistro son unha muller de 68 anos e un home de 62, veciños de Salvaterra. 2 vehículos colisionan frontolateralmente, en que hai 2 víctimas atrapadas. Las labores se centran inicialmente en la extracción del conductor y posteriormente el acompañante. Cando conseguiron liberalos, os equipos de emerxencia só puideron certificar a morte. Os 4 ocupantes do outro coche resultaron feridos de gravidade. Una de las personas ha tenido que ser evacuada en helicóptero. 2 de ellas pues también han sido tamén tratadas como graves. Sucedeu na estrada provincial PO 510 que une o Porriño e Salvaterra e que suma unha triste lista de accidentes mortais nos últimos anos. Un accidente que chega nunha xornada especialmente complicada nas nosas estradas. O tráfico habitual dos venres únense o cambio de quincena das vacacións de xullo con milleiros de desplazamentos e pequenos accidentes e avarías que causaron retencións na autoestrada AP9 en varios puntos, tanto da provincia de Pontevedra como na da Coruña. Prisión provisional comunicada e sen fianza para a muller que confesou o asasinato da súa nai no Carballiño. Así o decretou a maxistrada tralo seu paso a disposición xudicial despois de recibir a alta da unidade de psiquiatría, onde estaba ingresada desde o pasado 1 de xullo. O xulgado determina que a muller, de 39 anos, deberá cumprir a medida de cadea preventiva nun módulo terapéutico polo seu estado de saúde mental. En mesma medida, prisión provisional comunicada e sen fianza para unha das 5 persoas detidas na redada antidroga levada a cabo en 3 vivendas do Banco do Pobre, en Santiago. A xuíza deixa en liberdade as outras 4 persoas, 2 delas ca obriga de presentarse nos xulgados cada 15 días. Están investigadas por un delito contra a saúde pública, pertenza a grupo criminal e branqueo de capitais. Na operación policial incautáronse de máis de 100 doses de sustancias estupefacientes e 40.000 euros en efectivo.
Deteñen en Lugo un home que fuxira en Begonte tras agredir sexualmente unha muller nun autobús de liña. A colaboración dos pasaxeiros e do condutor foi determinante para identificalo e prendelo. Un home acaba de agredir sexualmente unha muller no bus que une Viveiro con Lugo. A vítima dos tocamentos alerta do que está pasando e o home baixa na parada de Bahamonde. Sí. Pero un dos viaxeiros xa o gravou co móvil mentres fuxía. A colaboración dos pasaxeiros e do condutor permiten obter outras imaxes do individuo. Esas imaxes e a confrontación coas captadas polas cámaras de seguridade da estación axudarían a identificalo. A descripción física do presunto agresor levou a policía a localizalo como usuario dun hostal de Lugo. Foi detido na cidade, xa tiña antecedentes policiais recentes por feitos similares. Máis asuntos deste venres. España lanzará este outono o seu primeiro vehículo para transportar e operar satélites. Está deseñado e fabricado íntegramente na empresa de Nigrán UARCS, que xa pensa no seu próximo obxectivo. Queren chegar á Lúa. O vehículo chamase OSI, pesa 200 kilos, mide 1 metro cúbico e é unha especie de taxi espacial que transportará 16 satélites de 14 clientes de 6 países. O ARCS conseguiu desarrollar en Nigrán toda a misión que vai realizar dende o deseño do propio vehículo ata o sistema para poñelo en órbita. Y hoy, gracias a su desarrollo, España incorpora una capacidad espacial que hasta ahora solo habían desarrollado otros 4 países: Estados Unidos, Italia, Francia y Nueva Zelanda. Superado este reto, a empresa galega xa apunta ao próximo. Un pequeño vehículo para transportar cargas a la superficie lunar. Con ese obxectivo de chegar á Lúa, o sector celebra o paso que supón este primeiro transbordador orbital de España na súa historia espacial, tanto para uso comercial como de defensa. Posicionar activos estratégicos donde sean necesarios y garantizar la seguridad de nuestras infraestructuras críticas en el espacio. Y actúa como motor de un ecosistema nacional emergente aquí en Nigrán, en Galicia. Alfonso Rueda destaca o talento galego nas industrias do futuro. Cosas difíciles, cosas que parecían ciencia ficción, nunca mejor dicho, hace unos años, ahora resulta que las hacemos aquí y desde aquí las mandamos a todo el mundo y al espacio. Por lo tanto, ese orgullo es lo primero que quería expresar. Y el segundo, compromiso. OSI sairá o 10 de agosto de Nigrán cara a California e de aí en outubro ao espazo coa marca Galicia Calidade inscrita nunha placa. Na terra, os ollos están no Mundial de Fútbol. Conta atrás, nervios e moita ilusión. A menos de 2 días para a gran final, hoxe quixemos vivir esta espera cunha familia moi especial, arxentina de sangue e galega de corazón. Hoxe cumpre anos o patriarca desta familia arxentina. El di que o mellor agasallo aínda está por chegar. Unha estrellita máis. E a 48 horas do partido decidiron respirar aire fresco e evitar o sofá que xa foi oficialmente declarado zona de alta tensión. Que no se vive, se sufre. Cada partido se sufre. Se ve encerrado en casa. E cada quen co seu ritual. Camiseta que se pone en el momento justo. Esto lo hice hoy, yo me la pongo solamente el día del partido y el día siguiente. Después no me la pongo, pero hoy fue un día especial porque es mi cumpleaños. Muchísimas lugares, cosas. Intento dejarlas, pero uno las lleva adentro. A distancia tamén suma a intensidade. Dende Bos Aires chegan mensaxes, pero para quen leva máis de 20 anos vivindo entre galegos poden xurdir dúbidas. El que gane el domingo, que gane el domingo. Yo tengo mis hijos españoles, yo soy argentino y bueno, ya está. Y ahora no lo sé, porque también mi corazón está dividido, porque quiero que gane Argentina, pero mis nietos son españoles. Agregamos pasiones, porque tenemos pasión por el Depor ahora también, pero la pasión por la selección no cambia nunca. ¡Vamos Argentina, carajo! Ninguén quere perder este domingo ese España-Arxentina. Na intimidade da casa sempre é unha boa opción, pero se prefiren vivilo en comunidade, hai moitas opcións. Conforme España avanzaba no Campeonato do Mundo, os bares e as terrazas foronse enchendo á hora dos partidos, ata que apareceu tamén o recurso reservado para as grandes ocasións, as pantallas xigantes.
Con vistas ao domingo, as pantallas serán multitude. A do Monte do Gozo en Santiago vaise ver complementada con outra na Praza Roxa. Na Coruña, María Pita volverá a congregar milleiros de persoas. En Vigo haberá unha na Praza de Estrela, outra en Castrelos e 3 máis en Bouzas, que está en festas. Se os amigos se enrollan, vamos aí a Castrelos ou donde sexa. En la esplanada de la playa de Bouzas. Van a poner unas pantallas, por lo visto, aquí, vamos a verlos aquí. En Pontevedra o partido poderá seguirse na que se colocará fronte ao Pazo da Deputación. En Lugo a cita será na Praza de Santa María, en Ferrol na da Constitución e en Ourense haberá onde elixir a Praza Maior e o Paseo da Ribeira de Canedo. Entonces eu só paso de maravilla. Na miña casa, con miña familia, que teño aí unha boa pantalla. ¡A pantalla, España! Nas vilas e nos concellos máis pequenos agárdase un ambiente semellante. De Ribadeo a Tui, da Costa da Morte a Valdeorras, instalaránse tamén dúcias de pantallas. Todos os galegos teremos, polo menos, unha preto de nós se decidimos botarnos fora o domingo ás 9 da noite. E senón, na casa tamén se pode citar un coa historia. Neste caso, a do fútbol. E para vivir o máximo emoción do Mundial de Fútbol este domingo teñen unha cita ca galega. A Televisión de Galicia estará na rúa, preto dos galegos e galegas, como sempre, para levarlles ás súas casas o ambiente dunha noite moi agardada. Dende as 8 da tarde do domingo ofreceremosles un programa especial dirixido por Irene Lourido e con puntos de directo e conexións por todo o país buscando a praza máis animada. Un programa no que participará tamén o exfutbolista Dani Mayo. Tamén terán toda a información en g24.gal e nas nosas redes sociais. E falando de finais, ollo hoxe co luar porque se celebra a gran final de Recantos. Boas noites. Temos a la Matumba, temos a banda de gaitas María Soliña de Cangas, temos o Castro de Miño. Bueno, temos unha festaza preparada para todos vostedes. Sí. Non escoitamos nada. Hola, moi boas noites, querido Pablo, non te escoitábamos, estamos aquí pensando como vai ser esta gran final de Recantos 2025-2026. Será Luz, será la Mar, quen dos dous será o gañador. La Mar e Luz, querido Pablo. O xurado ten a decisión. Eles van cantar ademais esta noite, van nos ofrecer cada un deles un magnífico espectáculo. E ademais vamos ter... ademais temos moitos máis artistas. Home, banda de gaitas María Soliña de Cangas, temos o Castro de Miño, temos a la Matumba. Temos gran festa. Pablo, gran final, Recantos 25-26. La Mar, Lú a la Mar. Máis espectáculo, o incombustible musical Mamma Mía con cancións de ABBA recalou onte na Coruña, onde vai pechar esta tempada. Se queren velo, estará 2 semanas no Pazo da Ópera. Nos estivemos dentro da súa estrea. Mamma Mía tiene algo que tiene una receta como perfecta, yo creo. 25 años, Son as horas previas á estrea desta versión do incombustible musical na Coruña. Esta mañana me he despertado llorando porque, bueno, es la última plaza de la gira. É sempre emocionando e emocionándose, mesmo repetindo tantas veces personaxe como a ela. Son 1.400, yo creo que casi 40 funciones. Si por algo he durado 4 años en la producción es porque, desde luego, yo me voy todos los días con el gran regalo que es recibir la energía del público. Son actrices de musical, hai que admirarlles 3 disciplinas. Claro, la interpretación, el canto y la música, ¿no? Y la danza. A historia transcorre nun hotel nunha illa grega. Sofía topa un diario da súa nai e lé nel sobre 3 homes que poderían ser ese pai seu que non coñece. Así que, en segredo, invita aos 3 á súa boda. Estoy segura de que reconoceré a mi padre en cuanto lo vea. Y no es tan claro. E aí comeza o baile de emocións dos personaxes. No solo el amor romántico, yo creo que es el gran homenaje a todos los tipos de amor. Incluso al final invitamos al espectador que cante y baile con nosotros y eso hace que la gente se vaya con una energía por las nubes. E todo fiado cas cancións de ABBA.
Hai 5.000 anos as persoas xa sentían ese impulso de usar o seu corpo como modo de expresión, de tatuarse. Algo ten esa arte milenaria para ser tan antiga e aparecer en todos os continentes. Dependendo do recuncho do planeta onde esteamos, pode significar estatus social, pode ser un pasaporte para chegar ao outro mundo despois da morte ou pode ser un medio de canalizar a enerxía cósmica. Tamén, simplemente, unha decisión estética, pero sempre, sempre é unha forma de falar de nós. Que teñan unha feliz fin de semana. They got a lot of nice girls there.